moi pendentes de Pontevedra. Estábamos dicindo este portavoz de Asega a importancia dos medios cada vez máis sofisticados cos que contan todos os efectivos de emerxencia para facer fronte a todas as eventualidades. Tamén foron claves para sofocar ese terrible incendio de fai unhas horas en Pontevedra. Rúa Marqués de Riestra de Pontevedra. É a 1:20 da madrugada do martes. A traxedia desátase. O lume comeza a consumir o edificio do número 4 e propágase sen control pola estrutura anticuada do inmoble. A violencia do incendio é tal que se reaviva varias veces. Mentres tanto, as lapas arrasan as historias dunha vintena de veciños e 3 negocios. Así o explicaba Francisco, un dos habitantes afectados. No hay acceso, no, todo se perdió, ni la ropa, esto es prestado, regalado, nada. O lume do edificio de Riestra calcinou case todo o que tiña, apenas puideron salvar algunha cousa indispensable. Una que otra documentación, uno que otro móvil, que fue lo que teníamos a mano. A virulencia das lapas deixou a estrutura do edificio ao borde do derrubamento e foi necesario comezar unha demolición parcial. Francisco enfronta ao reto de reconstruir a vida da súa familia. Tengo un discapacitado, un menor de edad, una señora de 92 años, yo que tengo una discapacidad también, una incapacidad, no puedo trabajar. Nada escapou ao lume no número 4 de Marqués de Riestra. Agora, os seus veciños deixan atrás unha etapa e deberán rexurdir das cinzas. De seguro conseguirán. Fátima, compañeira, estás aí nesa zona cero, onde supoño que se respirará hoxe pois aínda como un silencio espeso, non? Así é, silencio, tamén se respira fume, aínda ese cheiro a fume, como ben dicíades, pois é un rexurdir das cinzas. Estamos aquí con Marcelino, que ele é propietario dun dos locais afectados, ese que estamos vendo ás nosas costas, a cafetería Meu. Como estás, Marcelino? Bueno, ahora mejor, llevándolo mejor, pero los primeros 2 días fue muy complicado. Llevamos muchos años ahí, entonces ver cómo ardió y cómo le echaron tanta agua, la verdad es que muy complicado. Como lle afectou o incendio o teu baixo? Bueno, las llamas no llegaron abajo, pero el agua echaron mucha agua. Estuvieron pues desde la madrugada, se reactivó por la mañana otra vez y creo que hasta la tarde echando agua. Entonces eso está inundado sí o sí. Claro, ainda non pudestes entrar, obviamente, pero non sabes as perdas que podes ter? Yo creo que todas. Yo creo que todas, porque es un edificio muy antiguo y entre el calor que emanó el incendio y la cantidad de agua, yo creo que todo. O sea, no creo que se pueda salvar nada. Las cafeteras, los molinillos, la registradora, con la cantidad de agua que cayó, no creo que se salve. ¿Qué vos dio seguro? No, eso pues que seguramente se ha considerado en ruinas y que la póliza que la cobraré, supongo. Entonces, por lo menos tengo esa pequeña esperanza de que por ahí bien, pero claro, el local nada, el local adiós. Agora que están facendo, ti que coñeces un pouco como está a situación, están facendo traballos para poder abrir a rúa, é así, non? Sí, quitando partes que están en peligro de que puedan caer a la calle y entonces para poder abrir la calle. Después en 2 días, supuestamente viene el perito municipal y lo analiza por dentro y nos dicen cómo está y si podemos entrar. Que no sabemos aún si podemos entrar al local. Si vamos a poder entrar alguna vez o si no. Falaches cos veciños, supodes que estáis todos moi afectados, non? É unha situación pois difícil de asimilar. Sí, muy complicado, o sea, para todos. Hay 4 familias que se quedan sin hogar. Y 2 locales que se quedan sin negocios. Es muy complicado. Así de un día para otro quedarte sin nada es complicado. Un negocio es fastidiado, pero el hogar es peor. O sea que muy complicado. Gracias por atendernos, Marcelino. Agardamos que pronto pase esta tragedia. Gracias. Gracias.
Grazas, Fátima, grazas, Marcelino, por atendernos e moito ánimo. Claro, se escoitaban nunha situación como esta, pois el todo supoño mirando para a póliza de seguro. Bernardo, a raíz deste caso preguntámonos, os inquilinos, que ocurre se hai un incendio? Teñen tamén dereito a recuperar o que tiñan dentro? Pois pódense dar, Rocío, distintos escenarios. Se o inquilino non ten seguro e perde as súas pertenzas, non hai cobertura directa, non hai póliza que o indemnice. E como pode tentar recibir axuda ou compensación? Pois se o incendio é culpa do propietario, instalacións defectuosas ou electrodomésticos en mal estado, pode reclamarlle a él directamente, que pagaría co seu seguro de responsabilidade civil. Se é culpa dun veciño ou doutra persoa, unha candea prendida, unha obra mal feita ou unha fuga de gas noutro piso, pode reclamar o causante directo. Aquí é importante o informe de bombeiros, policía ou peritos que indiquen a orixe do lume. E despois estarían as axudas públicas ou de emerxencia. Agora ben, moitas persoas non o saben, pero para protexerse económicamente fronte a un incendio, un roubo ou vandalismo, o inquilino debería contratar pola súa conta un seguro que cobra o contido. Mobles, electrodomésticos, roupa ou tecnoloxía, por exemplo. Tamén cubriría os danos a outras persoas. Este seguro sí indemnizaría polo valor das pertenzas perdidas. O seguro que normalmente paga o dono do piso, cobre o continente. Pola contra, vale? O continente serían a estrutura, as paredes ou o teito do inmoble. Ollo, o do continente, o do dono, non cobre os bens do inquilino, cobre o que é propiedade do dono. Se hai acordo entre ambas partes, que non é moi habitual, hai pólizas que cobren ambas cousas, tanto o que é do inquilino como o que é do propietario, aínda que non se adoita dar tanto. Claro, é que, polo que dis Bernardo, efectivamente, agora a investigación vai resultar clave neste caso, porque Xosé Antón, claro, segundo o que acaba de explicar aquí Bernardo, eses veciños están claramente no suposto 2, non? Porque aínda que a Policía Científica non puido acceder ao inmoble aínda polo Estado, o acabamos de ver, a tese que cobra a maior forza, que foi unha candea, é dicir, unha imprudencia que desatou este lume, co cal aquí, canto tempo pode tardar ata que esa xente se resarcida? Pois bastante, e neste caso máis todavía porque hai que ver a estructura, ten que haber, pois eso, informes técnicos de si estaba en bo estado, como está, claro, en que estado está, e todo isto leva moitísimo tempo. É que isto é moi importante porque Patricia hoxe mesmo se publicaba que o estado do edificio non era óptimo. Francamente mellorable, sí, que previamente o incendio xa había problemas pois de cableado e de mala conservación dun edificio que é moi antigo e que ademais por fora é certo que non o vemos moi afectado porque ten estructura de fora de pedra, pero por dentro é de madeira, eso colapsou. Aí os seguros tamén profundizan. Sí, sí, bueno, pero a ver, o feito que non sexa... A conservación dos edificios, todo eso tamén son importantes a hora de... Porque o seguro tamén moitas veces... Bueno, isto dos seguros é todo un mundo, non? Porque hai que ver as pólizas, incluso cando antes Bernardo falaba do propietario, si non é o mesmo un piso ou, neste caso, unha vivenda que está alugada con muebles que non con muebles, é dicir, hai moitísimas cousas. Hai un seguro tamén, quero decir, é complexo porque aquí hai seguros de varios tipos. Debe haber un seguro da comunidade que debe actuar para todo o edificio. No caso, por exemplo, do empresario, ten un seguro, forma parte deste seguro da comunidade, pero el tamén ten un seguro do seu negocio, por lo tanto, quero decir que aí recibiría compensación por dúas partes. Claro, aí Marcelino lo dice claramente, que él, bueno, está tranquilo, pero claro, él, é verdade, bueno, estaba dicindo además con bastante tranquilidade que perderá todo no seu local, pero claro, preocupante aí, Ana, son todas esas familias que además moitas en situación vulnerable que o perderon absolutamente todo, non? De feito, o Concello de Pontevedra ainda nos confirmaba agora que teñen, bueno, pues unha traballadora social evaluando a situación de cada un deles. Reubicando, non, a esta xente en vivendas provisionais. É certo que unha persoa para reubicar a toda esta xente tamén é precario, deberíamos de ter máis xente traballando para eles,
pero tamén pois non sei en que situación estará cada un deses inquilinos se tiñan, como falaba Bernardo, seguro de cando un está de inquilino nun piso de aluguer. É importante tamén ter en conta que tipo de vivenda estamos alugando. Se unha vivenda que ten pois eso, unhas características de vivenda antiga, igual sí que compensa ter un seguro por este tipo de cosas que pasan tamén en vivendas novas, pero é certo que o risco é maior cando o estado do edificio está bastante deteriorado. Claro, pero cabe pensar que probablemente o perfil de persoas, non, que aluguen unha vivenda que non está en moi bo estado, pois que igual non é xente que poida pagar como para pagar o seguro. Probablemente non, o que pasa é que neste tema hai que ir paso a paso, porque no tema dos incendios, claro, ti quedas de repente sin nada, quedas na rúa, entonces urxen as axudas, urxen unha solución, pero hai que ir paso a paso, ten que entrar policía científica, ten que elaborar un informe exhaustivo, primeiro de cal foi a orixe, porque se fala desa candea, falase dunha bombilla en mal estado no primeiro piso, e a partir de aí virá todo, sen ese informe non temos nada. Elaborar as hipótesis, pois estaremos moi pendentes, como non pode ser de outro xeito, destes veciños de Pontevedra, e avanzamos, situamos